Estamos xa hoxe todos nerviosos porque xa saben que esta é unha noite máxica e a noite na que veñen as súas maxestades os Reis Magos e como a sempre nos dende Correo Televisión, dende hai anos temos o privilexio de vir aquí a un sitio especial para estar con eles un pouquiño antes de que empecen a percorrer as rúas e a ver a todos os cativos e tamén maiores, que hai moitos maiores que tamén son moi amigos e lles gusta moito os Reis Magos. Como digo, estamos aquí nun sitio especial. A min traenme así sen que vexa o camiño, nunca sei onde vimos, para que non poida eu averiguar como chegar aos Reis Magos. Pregúntome que están a facer vostedes antes xa de chegar e facer esa cabalgata. Están descansando ou os reis nunca se cansan? Bueno, pois intentamos tranquilizarnos, porque aquí onde nos vedes os Reis Magos tamén nos poñemos nerviosos cas cabalgatas e ca de Santiago de Compostela, como é natural tamén. Ou seja, que estades un pouco nerviosos, pero estades activos. Sí, claro, estamos activos e con ganas de lanzar caramelos e de repartir regalos esta noite, claro. Non sei se estades aínda empaquetando os últimos agasallos, Melchor, ou xa está todo preparadísimo para poder xa percorrer as rúas e pola noite visitar todos os fogares. A verdade é que tiñamos todo preparado, pero bueno, sempre aparecen cousiñas de última hora, sempre hai nenos que, claro, non poideron entregar a carta antes, estános chegando aínda algún agora, e obviamente sempre hai nenos que chegan pois na propia recepción. No Pazo de Rasois sempre hai nenos que nos deixan a carta, entón temos traballo hasta a última hora. Menos mal que temos moitos axudantes que nos botan unha man para conseguir chegar a tempo con todos eses agasallos. Que estean tranquilos entón todos os cativos, que non lles vai faltar ese agasallo, aínda que o pidan un pouquiño tarde, non? Tranquilidade. Imos tratar de conseguir chegar a tempo con todos eses agasallos, porque eles poñen toda a ilusión en nós e nós temos que corresponder con eles como facemos todos os anos. Estamos aquí neste sitio, pero pregúntome eu a Santiago, chegan vostedes sempre no tren, teñen os billetes, non? Comprados. Ou comprados ou non sei como os consiguen, así dunha maneira máxica, pero hai billetes, non hai ningún problema. Non imos desvelar como chegamos en tren, pero chegamos. Así que billetes seguro que hai. Pois outro segredo máis que temos aí guardado. Eu sempre me pregunto como suben ao tren, porque vémolos chegar, pero non sabemos como suben. Normalmente tratamos de subir a pé, andando. Aínda que ás veces é complicado, sobre todo polo de empaquetar os camellos, pero sí que subimos a pé, claro. O certo é que a noite, a tarde tamén xa é moi longa, a noite é moi longa e sempre falamos de que precisan de un pouco de reposto, de axuda. A Melchor que lle gusta máis que lle deixen os nenos? Para tomar así unha bebida, unha comida, que lles gusta? Pois teño que decir que neste caso Melchor é o que menos reparos pon, e de feito podedes comprobalo, non hai máis que ver a Melchor. Melchor come todo o que lle ponen os rapaces e a verdade é que vai picando en todas as casas polas que pasa, ben sexa líquido, sí, é moi necesario que nos deixen algo de beber, ben sexan doces, un poquinho de todo. E Baltasar é sempre o rei que está así máis calado, pero eu sei que é un rei que lle gusta moito aos cativos. Eu tengo que decir que cando era pequena era moi preferido meu, Baltasar. Que lle gusta a Baltasar que lle deixen? Bueno, lo que me trae los niños, sí, los regalos que me pide y nada. Pero para tomar ti cando chegas ás casas? Bueno, sí, porque é más bien mi camello, claro, que necesita más o menos comiditas así, galleta, leite, ¿no sabes? Cuidando dos camellos. Exactamente, cuidando de los camellos, porque son los que se encargan de llevarnos y más o todo peso que le vamos encima y toda esa historia. Pero bueno, me gustaría que nos des algo por aí, sí, leite, galleta, por ejemplo. Moi ben. Pois coidando dos camellos, Baltasar, moi ben. E a Gaspar, que é o que lle gusta máis que lle deixen os nenos? Bueno, eu son moi tradicional. Eu co leite con colacao e galletas de chocolate xa me conformo, xa son feliz. E despois, por suposto, auga para os camellos, porque sempre veñen cansados, verdad? Sempre chegan cansados, sí. Pobriños, teñen moito traballo, non?
Non sei se atoparon vostedes con algo raro que lles deixen os nenos. Algún ano contábame algún raparigo pola cabalgata que ia deixar naranxas, non sei se cambiaron moito, como levan tantos miles de anos indo polas casas, porque vostedes sempre están iguais, non pasan nunca os anos por vostedes. Non sei se cambiaron moito as cousas que lles deixan. A xente, ás veces, os nenos e as nenas deixan-nos kiwis ou plátanos para os camellos, que, a ver, comen de todo, pero eu creo que máis que nada failles falta líquido a esas horas da noite. Pero sí, moita fruta suelen deixar, si pórtanse bastante ben. Son nenos moi educados e moi sans. Vostede tamén se atopou con moita froita ou algo así estrano ao longo de tantos anos? Estrano non, pero sí é certo que cada vez deixan máis froita e cada vez vemos que a influencia supoño que da tele e estas cousas, os rapaces agora deixanos incluso platos que si espuma desto, que si un carpacho desta outra cousa. Que modernos. Todo riquísimo, todo riquísimo. Pero a Reis gustalle todo, non, Baltasar? O claro. que deixen? Sí, lo que deixen que non temos problema, claro, porque non podemos, ya sabes, claro, porque claro, el que tiene leite, pues que deixa leite, el que tiene galleta, el que tiene plátano, kiwi, lo que sea, y nosotros nos da igual, non temos problema. Porque agora é verdade que está moi de moda a cociña, os programas de cociña, así que supoño que tamén lles pedirían moitos xogos deses de cociñar. Moitísimo. De feito, sempre se pediron moitas cociñas pequenas para aprender a cociñar ou cociñar de mentira, pero últimamente con estes programas de cociña que se levan tanto, e tamén para nenos e nenas, arrasan os xogos de cociña e pídense moitísimo, claro. E algún agasallo así máis que triunfara este ano, que haxe moitas peticións? Os Playmobil sempre están de moda. Sempre, todos os anos este ano parece que volve con moitísima forza. Bueno, pois vemos que hai xoguetes que aínda perduran no tempo. Vou deixar xa aos Reis que vayan descansando un pouco ou ultimando algún detalle, porque logo, como sabemos, aparecen nese vagón do tren, aparecen na estación, e hai que saudar a moitos cativos, que supoño que sempre é un placer para vostedes, non? Dende logo que é un placer saudar a todos os rapaces que se achegan a vernos, e poder ir a visitar a todos os que por algún motivo non poden achegarse nin á estación nin á cabalgata. É verdade, porque os Reis ao final chegan a todas partes, que non pasa nada, que non poida estar nesa cabalgata tamén poderán ver os Reis en algún momento. Pois agora sí que xa os deixo iso, descansando, ou como dicía antes, ultimando os últimos detalles para saírse á rúa. Xa non vou preguntar como volven vostedes ás súas casas despois de toda a noite repartindo agasallos, porque é outro segredo, non? Non sei se meten no tren ou se desaparecen así por arte de magia. Tampouco se pode contar, pero temos que ir nós máis os camellos, así que é un pouco complicado, un pouco lioso, sí. Pois non o imos desvelar, que é un segredo que hai que seguir guardando. Moitísimas grazas ás tres majestades, Melchor, Gaspar e Baltasar, por atendernos, e moita forza para esta noite. Graciñas. E a vostedes vémolos esta tarde nese percorrido xa polas rúas compostelás. Imos ver como saímos daqui. Pois eu non sei como cheguei ata aquí, ata a estación de tren, xa saben que estaba cos Reis Magos nese lugar segredo,
E, bueno, coa súa maxia, evidentemente, deixáronme quedar aquí na estación, xa vimos como saían dos vagóns e agora está comezando xa esa cabalgata que vai percorrer as rúas de Santiago para que ningún cativo nin cativa se quede sen ver a Melchor, Gaspar e Baltasar e a toda a animación que leva este desfile, ademais nunha tarde estupenda na que seguro todos imos desfrutar moito. Xa saben, se portaron regular, agora xa non hai moito que facer, pero polo menos ata esta noite hai que portarse ben. Imos ver todo o que aconteceu nesta tarde de cabalgata en Compostela. Un casco, un todo un guantes de bici y nada más. Pero portaxeste ben? Sí. Tes así cara de travieso, Bueno, non será pa tanto. E vas de deixar algo, Reis, para que coman ou beban algo na túa casa? Bueno... Algúnha cousiña, un vaso de leite, polo menos. Vale. Leite tes? Sí. Bueno, pois un vasiño de leite. Ou 3, un para cada un. Vale. Melchor. É o teu favorito? Sí. Puidechelos ver desde cerca? Sí. Non sei se te puxeches un pouco nerviosa ou estás tranquila. Tranquila. Contame como te portaches ti este ano. Bien. Ben ou moi ben? Bien. Ben. E que lle pediches? Sorpresa. Sorpresa? Non queres así nada en especial? Ai, mira que ben. E vas de deixar algo para que tomen os reis e os camellos? E que lle vas deixar? Galletas, agua y leche. Vale, pois a ir prontiño para a cama, Vale. E a ti quen che gustou máis, a ver? Melchor. Melchor, tamén? E víchelos de cerca hoxe? Sí. Estabas aquí moi cerquiña? E ti que lle pediches? También sorpresa. Tamén? Non queres así nada en especial? No, porque ya tengo muchas cosas. Ah, moi ben. E como foches de boa? Portaches ben? Sí. Que lle vas deixar, ti, os reis? Agua, galletas. Vale, pois voute deixar porque están tirando caramelos e vas querer coller algún, a que sí? Pois deixote, vale? Venga. Hola. Hola. Bueno, que alegría que levamos aquí hoxe. É o que toca na noite de Reis. Bueno, ides acompañar ao máis máxico, os Reis Magos. Gaspar. Que alegría. Moi ben, moi ben. Ademais, hoxe acompaña a tarde, non? Sí, non chove, non fai frío, de momento. Xa está desanimando aquí un pouquiño antes de Sí, comenzar. claro que sí, hai que celo o corpo. Moi ben, pois a pasalo moi ben. Moitas grazas. Mas sempre temos que falar cos paxes que acompañan aos reis, neste caso a Baltasar. Contame un pouquiño cal é a vosa función no desfile. Nos, os heraldos, o que facemos é repartir os caramelos a xente que está preto de nós. Hai os heraldos, que digo eu paxes, non sodes heraldos, sabes que eu non coñezo ben os términos. Bueno, gustache participar no desfile, ademais, aquí tan pegadiño aos reis, a un rei neste caso, eres unha privilexiada. Sí, é moi emocionante. Moi ben, pois a pasalo moi ben. Grazas, igualmente. Pois nós, así, nin cortos nin perezosos, subímonos a unha das carrozas que van participar nesta cabalgata que xa está a piques de comezar. Estamos aquí coa lámpara de Aladino. Ti es Aladino? Parece que sí, parece que sí. Contame un pouquiño, que como ves o ambiente, ademais dende aquí, dende a carroza. A verdade é que vexo moitísima ledicia nas caras da xente que participa. Levamos toda a xornada preparando tanto disfraces como a interpretación que vamos a realizar. Creo que vai ser un día fantástico, porque ademais o tempo respetou toda a xornada e creo que vai ser un día moi bonito. Bueno, ti vas facendo un pouco, Aladino, a competencia aos reis magos, Claro, digo, porque ti tamén eres máxico. Voulle quitar o protagonismo seguro, eso ten en conta. Ti tamén concedes desexos. Sempre. Pasa que ao mellor non teño tanto poder como o meu amigo que vai aquí dentro, pero bueno, fago o que podo. Bueno, pois imos desfrutar da cabalgata. Moitísimas grazas. Gracias a ti. Take your time, be back home, and for a while, just be okay. Keep your smile, you're not alone. It's Christmas time, time to share. Night is magic, it's so much better. Running wild, it's party in the neighborhood. Oh, oh, oh.
kids are home, waiting for Christmas bell. You feel so fine, you're not alone. It's Christmas time, time to share. Night is magic, it's so much better. Running wild, it's party in the neighborhood. Como te chamas ti? Olivia. Olivia, ves moi guapa, que traes aquí uns de reno, non? Viches os reis xa, que acaban de sair por aí da estación. E que che pareceron? Bien. Iban guapos. E pois xa cheste nerviosa ou non? Nerviosa. Sí, nerviosa. Que lle pediches ti? Popo Max, un Hashimal e un gorrito de Rodolfo. E traeranche todo, porque non sei como te portaches. Sí. Portouse ben? Sí. Ah, ves, bueno, portouse ben. E que llevas de deixar os reis pola noite para que tomen na túa casa? Pica. Pica! Ai, que ben, que rico. Mira, como lle deixa moita xente, moitos nenos deixanlle leite, pois así na túa casa toman unha bica e marchan máis contentos, E a que hora vas ir para a cama? Prontiño, non? Hai que dormir porque os reis pola noite non se lle pode ver. Solo se pode ver aquí e despois hai que estar dormidos. Sí? Bueno, e a ti que lle pediches? A ver. Yo... A ver, mira para aquí, así para que se che vexa a cara. Que pediches ti? Yo un Digigo. Ai, xa non te acordas. Fai moito que escribiches esa carta. Yo no escribí la carta. Non escribiches? No. Ui, bueno, pero os reis como se enteran de todo, pois xa saben o que queren, que sei. E que lle vas deixar pola noite? Pues como ella es mi hermana. Ah, bueno, claro, deixades o mesmo, non? Todas. Sodes todas hermanas? Sí. Ti tamén? Ah, e ti que lle pediches? Sorpresa. Sorpresa! Ah, mira ela que... Ves tamén moi guapa como túa irmá, con uns cornos aquí de reno. Ella también tiene pelo de estos. Ela trae estrelas. Bueno, pois tedes que ir moi pronto para a cama, E portarse ben as tres. Portadesvos ben. Bueno, pois a dormir pronto, vale? Vale. Chao. Pero también hay que cenar. Patines de Soy Luna y no me acuerdo de más porque hace mucho que le escribí la carta. E ti deixaslle algo pola noite ali na túa casa para que tomen os reis ou os camellos? Sí, este año a lo mejor dejó un plátano, 3 vasos de leche y 3 galletas. Cal é o teu rei favorito? Baltasar. Baltasar. E vas de deixar algo na casa para que tomen? Leche y 3 zanahorias. 3 zanahorias, eso para os Y camellos. algunas galletas. As zanahorias para os camellos, non? Sí. Que tamén van cansados. E como foches de boa este ano? Como te portaste? Ben, seguro? Bueno, pois a ver se che traen todo, vale? Vale. Cantos anos tes ti? 3. E que lle pediches aos reis? Un micro. Un micro? Sí, un micro así como esto, para falar. Sí. Porque que queres cantar, ti? Sí. A ver, presto este, a ver se che gusta, a ver. Poderás con el? A ver. Que ben! E que lle vas a deixar ti aos reis na túa casa para que tomen eles? Un vasiño de leite, unha galleta, que lle vas a deixar? Una galleta de leche. Moi ben. E foches bo? Portacheste ben? Sí? E tes algún rei que che guste máis? Melchor, Gaspar ou Baltasar? Cal é o teu favorito? Baltasar. Baltasar? Bueno, pois a ver se porta ben e a ver se che traen eso que pediches, vale? Acordaste que lle pediches ti aos reis? Que querías ti? A ver. Non te acordas? No, unha sorpresa, que che traigan unha sorpresa. Que raro. Algo queres, non? E portacheste ben, foches unha boa nena? Sí? E que lle vas a deixar ti aos reis na casa para que tomen eles? Porque van moi cansados, sabes? Leche. Leche? E aos camellos deixámoslle algo? Auga ou algo, non? Tamén. Sí? E cal é o teu favorito? Cal che gusta máis? Melchor, Gaspar ou Baltasar? Baltasar. Baltasar?
Un ano máis na cabalgata de Reis, o momento da ilusión dos máis pequenos. Vou contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e máis, que nos queren contar todo o que lle pediron as súas majestades este ano. Por exemplo, que lle pediches ti? 3 cousas. 3 cousas só. A joia da serpente, Que un xogo? sí. Ajá. Unha nerf e unha pistola que lanza dardos. Ah, vale. E? Un xogo que se llama Atmosphere, que é como unha cousa que un chisme que Pero lle explicaches ben os reis, non? Porque unha cousa que é un chisme vai ser difícil. cando a tocas Sí. sube para arriba con calquer parte do corpo. É unha cousa que é un chisme e cando a toca sube para arriba con calquera parte do corpo. É fantástico. Sí, Resumino ben, Sí. Seguimos. Que lle pediches ti aos Reis Magos? un reloj, Ajá. unhas medallas por reloj, un xogo que é verdade ou mentira, pregúntate unhas cousas. E tens que saber si son verdade ou mentira para xogar con máis xente, non? Que lle pediches ti? A ver, A joia da serpente que lle pideu tamén outro rapaz. que hai na cabeza de Gastón, Ajá. un peluche que habla, Que lle pediches ti? o castelo de Ninjago de Lego, Sí. Lego, como mola Lego. botas de fútbol de Griezmann, Ajá. un juego para aprender y ropa. A los Reyes Magos yo Sí. le pedí un monopatinete de 4 ruedas de Star Wars Que chulo. y 5 bolsas de medallas Yokai más el reloj. Que é eso? Una serie de dibujos. Son bolsas de que? Contienen 3 medallas cada una, Ah, vale, mira, ti que eres máis dos Reis Magos ou de Papá Noel? de los dos. Ah, moi ben, polo menos quedas ben, porque se non hoxe, o mellor se decías que eres máis de Papá Noel, tiñamos un problema, non? Ya. Claro. Unha nena. Yo le pedí muchas cosas. E que le pediste? Yo le pedí un muñeco de Tiki Sí. y también un bebé que siempre vaya donde yo voy Si lo llevas tú siempre va a donde tú vas, ¿no? Claro, y también un perrito que es lo mismo que el bebé. pero de juguete. ¿Le vas a dejar algo para comer a los reyes? Sí, ¿El qué? le voy a dar un poco de cualquier cosa que haya en la casa. Pero no le puedes dar los restos de la cena, tienes que dejarle algo un poquito especial, unas galletas, un poco de zumo. Sí, ya voy a pensar. Claro, mira para allí que estás muy guapa. Pues vete pensando lo que le vamos a lo que le vamos a dejar a los reyes, ¿vale? ¿Cómo estás? Bien, ¿Cómo te llamas? Inés, Inés, vas toda guapa con este chaleco. gracias. ¿Pues este guapa para Reis Magos? Sí, Sí. ¿Y qué llevas a pedir los Reis Magos? el Nintendo 2DS, Ajá, la salchicha loca, ajá, todos xogos. sí, E lle mandaches unha carta ou falo así por telepatía? una carta. Canto hai que lle mandache la carta? Ayer. A ver si chega, bueno, como é unha historia de maxia, seguramente chegaría, Pero el non? otro día sí, porque es que mi tía la mandó. Ah, pero túa tía ten influencia, que sei eu quen é túa tía. Túa tía coñece ben os reyes, claro, Sí. entón xa sei onde está. Claro, chegou de sobra. Y mi madre también, porque fala con los duendes. Fala con duendes túa nai, entón claro, a carta está, fixo que está xa nas mans das súas majestades, vale? Pois moita sorte, Inés, vale? Moita sorte e durme cedo esta noite. Contame que llevas pedir aos Reis Magos. Pues un vestido de bailarina. Un vestido de bailarina para ti. Y a la señorita Pepis y nada más. Ah, moi ben, porque ti eres bailarina ou porque che gusta vestirte de bailarina? Porque me gusta. Queres un vestido de tutú así ben chulo, sí? Pois cedo para a cama, non? Fuches bo este ano. Sí. Cando lle mandaches a carta? No se la mandé. No, pero entón foi, ti utilizaches a telepatía, non? Moi ben. E vas a deixar algo para que eles piquen, non? Pois moita sorte, vale? Vale. E que che traian todo o que eles crean que merezas. Non porque foras boa ou mala, senón porque hai que repartir con moitos nenos. Vale. Vale? Sofía, que lle vai pedir os Reis Magos? Nenuco lava y peina. Nenuco lava e peina, que é para que ti o laves e o peines. Sí. E para mamá e para papá pediches algo? Unas flores. Para mamá e para papá unhas flores, que son algo que alegra moito a vida. Hola. Ela fuxe, ela vai por libre. Chegou o turno de Alfonso.
Alfonso, dame a min que che gusta moito o fútbol. E entón lle pediches aos Reis Magos o que? Unha portería mediana de fútbol. Era unha portería algo enorme. Os camellos, a portería... E pensas que van traer? Non. Non, pensas que non. E que máis? E que máis lle pediches? O tesouro de pirata de Playmobil. Ah, que chulo os Playmobil. E Moitas cousas, pero non me acordo. non te acordas. Entón, hai unha posibilidade que a portería, a ver se hai sorte, e o tesouro de Playmobil, que tamén é chulo. Pois algo caerá, non? Sí. Ti durme cedo, ti tes cara de ser bo rapaz, non? Sí. Sacaches boas notas? Sí. Pois entón, malo será que algo non calla, non? Algo caerá. E deixelles algo para picar, porque veñen cansos, e se teñen que traer a portería, imagínate. Sí, te da vergüenza, sí, sí. Pero contéstame solamente una cosita muy cortita, ¿vale? Así. Sí, Antón. A ver, Antón, ¿qué lle pediches aos Reis Magos? Un timbre. ¿Un qué? Un timbre. Un timbre para la bici o para casa. Para bici. Ah, ¿Y qué le pediste? ¿Una camiseta del Depor? ¿A que sí? Sí, una camiseta del Depor también. y una camiseta también, o sea, un timbre Del y una camiseta Depor. del Depor. ¿Y algo más? No, nada más. Nada más. ¿Y para mamá le pediste algo? Mamá no pedía nada. Mamá no quiere nada. Iago escribiu a carta e canto tempo? Non a escribín. Ah, non escribiches, porque ahora se manda mail. Non. No. Ti foi telepático. Sí. Ti dis, quero, que queres? Un xogo da Play e un can. Un xogo da Play e un can, vale. A primeira parte ben e a segunda tamén ben, pero pregunto, hai unha responsabilidade co can. Sí. Si, sábelo. Sí. Vale, o can, imagínate que as súas majestades cumpren os teus desexos, non? E mañán te lo can na casa. Entón, mañán cando chega o can, que bonito, tal, e ao mediodía que hai que facer? Pasear. E pola noite que hai que facer? Pasear. E levar unha bolsiña para collerlle? A merda. E hai que levar ao veterinario? Sí. E que máis hai que facer? Comprarlle comida? Sí. E o día seguinte? Lavalo. E sacalo a pasear? Sí. Así, 3 veces ao día? Sí. Eres consciente? Sí. Entón seguramente as súas majestades vanche traer o can, pero si non cho traen é porque o mellor ti non eres consciente aínda de toda a responsabilidade. Vaya rollo che estou soltando, non? Eso é o que estás a pensar. Pero xa sabes, un animal non é un xoguete. Vale, que máis lle pediches? A ver, Un xogo da Play. solamente esas dúas cousas. Sí. Estou aquí ca miña amiga Iria que xa lle escribiu, creo que hai 2 semanas a carta aos Reis Magos, non? Non lle escribiches? No. E eso, entón como fixaches? Por telepatía? Non lle vas pedir nada? Sí. Entón como fixaches? Contanos. Pues como yo creo mucho en los Reyes Magos, le digo que quiero que me traigan una pizarra y como siempre aciertan, pues Porque ti crees moito, entón o segredo non está tanto en escribir como en creer moito, non? sí, Entón só queres unha pizarra. sí. Pero de que características? Unha pizarra das blancas, unha pizarra das de De sem? las blancas de rotulador. E cantos rotuladores? 4. Pois non pides moito, non? E pedicheslle para, non sei, tes irmáns? Sí, E pedicheslle para eles algo ou para elas? sí. Que lle pediches para elas? Pues como le gustan mucho Peppa Pig y la patrulla canina, pues le pedí un cochecito de Peppa Pig. E para papá e mamá algo? Sí, para mamá una corona y para papá le pedí un juego Un juego de que? de la cucaracha. Porque el xoga. Ah, tes un papá moderno. Mira, e agora te vas ir para a cama. Cediño, non? Sí, E
E vaslle poñer cousiñas de alimento para... Sí, que lle vas poñer? Un vaso de vino, Un vaso de viño. una docena Pero de será- chorizos En serio? y un queso. Pero vou ir eu de Rei Mago, gústame moito. Vou pedirlle as súas majestades se me levan tamén a túa casa para papar un pouquiño de... Como era? Un vaso de viño e viño da casa. Sí, Unha dúcia de chourizos e un queixo. sí. Pero vanche deixar todo o que ti pidas, non me extraña. A mi tío, como le dejó eso, pues le trajeron un coche. O sexa, isto vende unha tradición na que o primeiro en poñerlle iso foi o teu tío e, como lles gustou tanto, deixaronlle un coche. Y después mi abuela se lo puso a Papá Noel y se lo tragó todo y le dejó otro coche. Outro coche máis. Pero, mi madriña, entón, a partir de agora xa sabedes, se queredes un coche, tedes que poñer, como era, un vaso de viño? Que máis? Una docena de quesos. No, de chourizo. Bueno, sí, de chorizos y un queso. Pois moi ben. Oye, moitas grazas por todos estes consellos que nos diches hoxe, De nada. Una batidora de varillas para hacer bizcochos, una muñeca para peinarla, también le voy a pedir un rodillo para hacer galletas. Nico e Martín van a xogo e son irmáns, non? E eu adiviño que ti lle pediches unhas botas de baloncesto, Reis Magos. Sí. Sí, porque ti xogas o baloncesto. Sí. E que máis lle pediches? Tamén lle pedí unha equipación de baloncesto e unha equipación de fútbol. Ben, e ti, Nico? Eu lle pedí un xogo da Play, Sí. un can. Un can, vou ir así mellor por detrás, un can, porque queredes un can na casa. Sí. E isto, antes de pedilo, porque as súas majestades saben se mamá quere ou non quere un can. Non quero un can. Mamán non quere un can, co cal mamá seguramente fixo a contracarta, non? Na que dicía que as majestades non lle fixeran caso. Sí, e tamén porque hace pouco Sí. tuvimos un gato Sí, e nos escapou claro, e facía moita caca. claro, porque un animal hai que coidalo. Olía moi mal. Porque un animal hai que coidalo, lóxicamente. Bueno, pero eu sei... Cuido moi ben. Ti vas a coidar ben, mira, pero eu sei que Martín mandou moitas cousas na carta. Non? Bastantes. Bastantes, máis que ti, Nico. Sí. E nada, que teñades moita sorte esta Eu noite. vou facer unha cousa que non sabe a miña nai. Ah, pero entón contamos a min que tua nai non se vai enterar. Pois eu vou a coller a miña tablet, Sí? vou a gravar un vídeo Sí? e vou a ver si están aí os Reyes Magos ou non. Ah, Vou vas- gravar a los Reyes Magos. Vas poñer unha cámara secreta. Bueno, unha cámara, sí, unha cámara como eso, como para captar, unha cámara Sí. espía. Algo así. Ten cuidado, Ya. Porque o mellor levas unha sorpresa. Vale. E se che dan un susto, Y si encuentran la tablet, a lo mejor piensan que es un regalo para ellos. e o levan. Sí. Ah, amigo, é un risco, Pero o mellor son o gran espía dos Reis Magos deste ano, Pero os Vale. Reis Magos son magos, Bueno, Ya. Martín e Nico, moita sorte, vale? ¿En qué canal salimos? En Correo Televisión. Vale. Vale. Nós estamos aquí na Praza Roxa agardando a que pase a cabalgata de Melchor, Gaspar e Baltasar. Como vedes, está xa ateigada de nenos e nenas que veñen acompañados dos seus pais e que están agardando tamén polos Reis Magos. Este ano o bo tempo acompañou e parece que hai máis xente ca nunca. Imos agora a preguntarlles aos rapaces que lle pediron os Reis. Un can. Un canciño, pero de verdad? Sí. E nada máis, ningunha muñeca, nin xogo, nin nada? No. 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 E por que pediches tan pouquiñas cousas? Non fuches buena? Non sei, non teño ideas. Solo lle pedín
que lle talle roupa, alimentos, para que os nenos pobres podan celebrar como nosotros a Navidade. E que lle vas a poñer aos Reyes de cena? Leite, galletas, bombóns, cenorias e auga. Un Furby, e nada máis? En unha muñeca. Sí, e que portaxeste moi ben este ano? Sí. Sí, e vas a deixar algo de cenar aos Reyes? Sí, zanahoria, leche e galleta. Bueno, estamos aquí con Carla, que me está contando que se portou moi ben este ano e que ademais tuvo moi boas notas, así que seguro que os Reyes lle van a traer todo o que pediu. A ver, contame, que lle pediches? Un Hachimal Koala, un Pictionary e el juego de la vida. E nada máis? Non lle pediche nada máis? No. Bueno, entón seguro que cho traen, non? No lo sé. Una moto de Márquez, un bingo. E nada máis, se pides? Non? E vas a deixar algo de cenar aos Reyes hoxe? Sí. A ver, que lle vas a poñer? Una zanahoria para los renos, un leche y también unas galletas. Ah, e ese coche teledirigido que tes aí, quen cho trouxo, Papá Noel? Sí. Sí. A ver, enséñame como o conduces, a ver. Martina ten 7 anos e agora vainos a contar que lle vai pedir aos Reyes que queres que che traigan esta noite. A ver, contame. El castillo de Pinipón, el edificio Loco Barriguitas y el estudio pop de uñas y unos patines. Carai, e fuches buena para que che traigan todo eso? Sí. Sí, e no cole que tal as notas? Bien. Eu chamome Xana e teño 10 anos. E os Reyes Magos pedinlle un ratón xoguetón a súa casa e tamén lle pedir un peluche. A ver, e que lle vas a deixar de cena para que repoñan forzas? Un plátano. Solo un plátano? Bueno, 3. E os camellos? Agua. Una casa de Barbie y el coche de Barbie. Ah, moi bien. A ver, contame, ti que lle pediches? O Call of Duty Black Ops 3, el Assassin's Creed Syndicate y el Mentiroso. A ver, e ti? Eu lle pedín o Risk e o Watch Dogs 2. E ti, a ver? O Far Cry Primal e o Los Futbolísimos, un libro dos futbolísimos. A ver, pero cuál foi o que mellor se portou e cuál foi o que mellor nota sacou de vos? A ver. Eu? Ti? Yo. No. Sí, a ver, ¿cuántos sobresalientes sacaches ti? Todos menos un notable. Carai, bueno, entonces se van a traer eso e máis. E vos moi ben, tamén as notas, sí? Sí. Sí, tú tamén? Sí. E tú? Dicen que todos sobresalientes y un notable. Un reloj de Yotai, monedas de Yotai Watch y un disfraz de Hulk. Un cacho de Lego. Nada máis? Solo eso? Sí. Una pelota, unos patines, ropa y una pista. Sí, e portaxeste ben para que che traigan todo? Sí. Sí, e as notas do cole que tal? Bien. A ver, contame, que lle pediches? Un bebé. Un bebé? Sí. Como un nenuco, non? Sí. E nada máis? Sí. Algo máis, sí? A ver, contame, que máis? E unha cuma. Po bebé, non? Sí. E portaxeste moi ben este ano, sí? Cantos aniños tes? 2. Un roller, 4 entradas para
para la peli de Ballana y 4 entranas para la peli de Trolls. E que tal te portaches este ano, ben? Sí. E as notas do cole, que tal? Bien. Bien. A ver, que lle vas a poñer de cenar aos reyes? Para los camellos, zanahorias y para los reyes, magdalenas. Le pedí una pesevita y lopa y nada más. Una moto pequeñita y un avión pequeño y nada más. Y un coche de los Super Wings. Unas galletas más una leche. E pos camellos? Comen galletas. Que coman galletas os camellos tamén, non? Pedille un xogo de mesa e un xogo para Nintendo. Si, pollolle algunhas galletas, leite e a veces outras cosas máis. E para os camellos pos algo? Si, o leite nada máis. El Pokémon Sol y luego ya nada más. Yo le pedí 2 juegos. Dos El xogos? Pokémon Sol y el Pokémon Y. E nada máis? No, de momento bueno, no. de momento. Se te ocurre outra cousa, sí, non? Sí. A ver, e ti? Y un libro para el cole y un libro que le escribe Miranda en hechos reales que se llama Frida y Cleopatra. Ah, entonces todo libros, tú? Sí. Moi ben, e ti? Yo un libro y el Orbis Spa. E ti, a ver? Un libro para el cole y una muñeca para maquillar. A ver, pero tú portacheste ben, porque tes cara de pillo, Sí. E no cole, que tal as notas, ben? Bien. Bien. Bueno, a ver, e que lle vas a poñer de cenar aos reyes? Pues unas zanahorias y unas galletas. Yo le he pedido una autocaravana de Barbie y también le he pedido un coche de Barbie y una máquina de Elsa que lanza hielo.